4.000 postos de traballo, máis de 26 millóns de euros e incontables negocios auxiliares. Isto é o que aportan as orquestras á economía galega cada verán. Mais este 2020 está a ser ben diferente. Lito Garrido e outras figuras do sector contannos como están a vivir esta tempada de festas. Incerteza, angustia, desacougo. Así atópase o sector das orquestas dende a declaración do estado de alarma. E aínda que este primeiro verán post-Covid semellaba esperanzador para a celebración das verbenas galegas, os artistas recibiron un golpe de realidade do máis desalentador. Afectounos económicamente todo. Nos levamos justamente un ano sin ingresos, porque normalmente xa hai orquestas que no que é na temporada de inverno, que chamamos nós, pero chamámoslle outoño e inverno xuntos, pois non se traballa, non? Normalmente termina esa xira a finales de outubro, principios de novembro, e despois da Semana Santa pois non volves a salir, que é como no noso caso e na maioría das orquestas agora. Pois xustamente xa levábamos 6 meses sin traballar, sin ingresos, non? Nos desde o 2 de novembro de 19 levamos sin ter ingresos ningún, entonces faise complicado, claro, económicamente destrozounos a todos. Malia ter un protocolo de seguridade viable, as comisións de festas non tardaron moito en pôr punto e final a estes eventos. Así, canceláronse prácticamente o 100% das verbenas de toda a comunidade galega, levando irremediablemente a este ferido sector cara a unha crise alarmante. Noso primer pensamento foi as orquestas e as persoas que os representan. Os representantes de orquestas, pensar que tes que dar ya todo para atrás, que, bueno, porque claro, a nos económicamente non nos afecta nada. Eu particularmente tuve que cambiar de profesión mentras isto non se arregle, pero bueno, teño compañeiros que non, que están parados pois con un futuro incerto, claro. Bueno, estuve recibindo unha pequena axuda e, aparte de iso, pois, dediqueime tamén a dar clases particulares. Bueno, cando nos desconfinaron durante o verán, pois facendo bolos contados que puidemos facer. Pois fomos arreglando, tirando dos aforros, estamos facendo algo de televisión, orquesta. Eu a mí salvoume tamén bastante pois facer algúns programas de televisión, participacións, etc. No noso caso estamos en ERTE, pero bueno, ao mellor somos 5 ou 6 orquestas que están no ERTE, non? O resto das orquestas pois non poderon acollerse porque xustamente ainda non estaban de altas porque ainda non empezaran a traballar, non? Nós xa estábamos ensaiando, e entón foi problemático. A verdade é que outros facendo outros traballos, cada un arreglándose como pode, pero baixo mínimos, o que pode ter ser mínimos. Pois nada, fixeron un contrato en unha pastelería e agora dedicamos a facer pasteles, de momento. A imposibilidade de levar a cabo actuacións físicas agudizou o enxeño das orquestas, pois realizaron verbenas virtuais acompañadas dun importante número de colegas de profesión. Así garanten o disfrute dos seus fans dende a comodidade e, sobre todo, seguridade dos seus propios fogares. É a finais do mes de setembro cando a Xunta autoriza unha inversión de 2 millóns de euros para apoiar a actividade das orquestas a cambio da promoción do ano xacobeo. A ver, todas as axudas que veñan sempre son boas, pero eu creo que eso é algo irrisorio, que non chega a nada. Lóxicamente suficiente nunca é. Nunca é, necesitamos moito máis, eso está claro, por cada parte, a parte que os ERTEs uns cobran, outros non cobran, tardas en cobrar. Agora mesmo os ERTE que se volveron, a xente que os tiña, que se volveu a dar, pois ao final quedas un mes sin cobrar, hai xente que vive ao día, a maioría. Esta axuda será o salvavidas co que as nosas orquestas sairán a flote, socorrendo a un sector que conta só en Galiza con 250 empresas e que dá emprego directo e indirecto a máis de 5.000 persoas. Pese a toparnos actualmente nuns meses onde a actividade é prácticamente nula, tanto orquestas como comisións teñen esperanza de que a próxima campaña de verán sexa favorable, para poder facer das verbenas
un lugar de celebración e de felicidade unha vez máis. Eu creo que a música é algo imprescindible nas nosas vidas e que nos fai estar máis unidos que nunca e máis en momentos así. Por iso que aposto por unha cultura segura. Bueno, os poucos bolos que tiven a oportunidade de facer este verán vin medidas excepcionais, por iso animo a todo o mundo a que aposte por a nosa cultura e pola seguridade.